Hola,
Vou cambiar a conta. Mira, xa te digo a ti, vai durar unha hora. O de unha, bueno, xa vou di Carlos ahora. O de unha hora deixa de funcionar e despois temos que facer outro enlace. Vale. Vale. Yolanda. Yoli. Está conectada. Pero ten. Claro. Pois seguir a preguntar onde está David. Chame a David, non vai coño. Vale. Yoli, sabes algo de David? Sí. Pois díxome que iba a chegar, pero é que tiña que currar hasta as 8 ou algo así, me dixo. Chamo. Non, estou chamando pero non me colle. Ven aí. Pois empezamos. Vale, Si tal que se... vale, ok. Perdoade pola tos, sinto. Nada, pero si tal, apagade os micros vos, vale? E cando faledes. Bueno, mentre esperamos un minuto por David, só dúas cuestións. Unha, como estos de Google, bueno, para facer estas videochamadas, parece ser que hai que pagar, entón só deixa unha hora. Entón, o que facemos é, a mellor, se isto se estende máis de unha hora, a grabación sigue, a daqui do pleno, pero esta videochamada temos que pagar un minuto, hai que volver a mandar os correos, volverse a conectar e despois continuamos, vale? Entendestes os que está... Vale, bueno, miro o palito que me da palito, a cámara. Bien, en segundo lugar, tamén outro día, bueno, transmitínlle bueno, os vosos sentimentos de boa recuperación a Maricano e díxome que, bueno, que os eu vos agradecer aquí o tema. Como? Bueno, recuperación lenta, pero segura, non? Bueno, entonces, bueno, é difícil que María se reincorpore entre a edad e as circunstancias, pero, bueno, vai ben, vai ben. Entonces, bueno, que vos agradezca aquí ese sentimentos de pronta recuperación. Vou volver a chamar a David, a ver. Acabo de chamalo e non me colle, eu iba empezando, O sea, cando se reincorpore, Está escribindo no WhatsApp. Debe vir conducindo a escribindo.
Que non dá chegado. Que está Non dou no chegar tren. tampouco conectado, porque vou no tren. Bueno, vale, ok. Vale, pois disculpamos a súa ausencia. Ai, Dios. Perfecto, bueno, pois empezamos co pleno ordinario do día 19 de outubro de 2022. E empezamos co primeiro punto do orden do día, que é a aprobación se procede a data da sesión anterior. Alguna cuestión para acta? Bueno, pois pasamos a votar. Votos a favor? Moi ben, pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que é a aprobación definitiva se procede de proxecto de expropiación urbanística por procedimento de tasación conxunta dos terreos incluídos no sistema xeral SXP 3 de Vedra. Ditame na Comisión de Urbanima Plans. Antecedentes, non sei, tal. Primeiro, polo exposto, considera que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación de aplicación, quedándose a aprobación definitiva polo Pleno da Incorporación para o que eleva a seguinte proposta de resolución. Primeiro, estimar a salvación señalada nos puntos 1 e 2 do escrito en canto á condición da interesada en relación de bens e dereitos afectados e desestimar a alegación señalada no punto 3 relativa á valoración de bens e dereitos polos motivos expresados no informe de alegacións que se remitirá xunto coa notificación de acordo á interesada no expediente e, en consecuencia, introducir no proxecto as modificacións pertinentes. Segundo, aprobar definitivamente o proxecto de expropiación por procedimento de tasación conxunta dos terreos incluídos no sistema xeral SXP3 Vedra nos termos da documentación técnica asinada por Isidro López Llanes en calidad de arquitecto e Beatriz Blanco Lois en calidad de enxeñeira técnica agrícola, con data 13/10/22. Terceiro, notificar a presente acordo a interesada propietaria titular de bens e dereitos que figuran no expediente, otorgándolle un plazo de 20 días durante os que poderán manifestar por escrito a súa conformidade coa valoración establecida no expediente. Se non manifesta oposición, a valoración do mencionado prazo entenderase aceptada a que se fixou no acto aprobatorio do expediente, entendéndose en determinado o xusto precio definitivamente no caso de que se manifeste a súa non conformidade, o expediente será remitido ao Xurado de Exploración de Galicia para a fixación do xusto precio. Pola presidencia dase unha explicación sobre o negociado coa propiedade. A Comisión de Urbanima Plans, coa abstención da PSDG PSOE, informa favorablemente a citada proposta. Bueno, tal como falamos outro día, unha vez aprobado provisionalmente, habríase un plazo de publicacións e de alegacións, fundamentalmente por parte da propiedade, presentaron as súas alegacións, estudiáronse, informáronse por parte do equipo redactor e agora se contestan e se fai esa aprobación definitiva. Estimáronse algunhas das alegacións en relación a algún elemento que faltaba para introducir dentro da folla de precio, algunha corrección en canto a titularidade, logo unha petición que eles fan no sentido de que se cerre perimetralmente a parte sobrante da propiedade, aceptámola porque xa se iba a facer. É lógico que unha vez que vai a ter
distintas funcións en canto unha queda como propiedade privada e outra como propiedade pública, pois o primeiro que nos interesaba a nos é cerrar. É certo que eu tuve unha reunión ca propiedade fai uns días para explicar estas cuestións e que ese cerre en principio farase de unha forma provisional, non? Fará uns postes e unha malla electrosoldada esperando a cando este o proxecto de urbanización e se pague a urbanización completa da zona, pois facer o cierre que prevean os técnicos e os arquitectos, non? Pero sí que é certo que eso, pois tamén aceptamos o feito de que sabemos facer cerrar perimetralmente a parte sobrante. Logo, nos valores, obviamente, non estamos de acordo, eles tamén entenden, nós temos uns valores, eles plantexarán agora outros, e logo facía unha petición que é repoñer o acceso rodado. Non les queren conservar o acceso rodado por onde está o colexio. Nós, evidentemente, dixemos que eso non podía ser. Unha cousa que eles despois valoren ou pelexen a nivel administrativo, pero sí falado con eles, porque, non hai que ter, podemos non estar de acordo xurídicamente, pero a relación creo que hai que mantela de forma elegante e boa. Eles sí que falaban de cando foi a expropiación da carretera de Deputación o acceso que teñen por outro lado, pois que non lle quedou ben, non? Entón, que se aproveitando a sobre a súa ocupación, si se pode condicionar un pouco mellor a entrada por outro lado. Creo que eso dixen... Pero que dicías, que querían o acceso por onde a escola? Claro, evidentemente, eso non se acepta, non. Xa digo, esa outra cousa é o que eles valoren, que é un perjuicio para eles e que fan unha valoración, etc. Pero iso non ten nada que ver co feito de que nós a iso non accedemos, pero sí que nunha reclamación que fan, digamos, extraoficial ou que é a tramitación propia do expediente administrativo de expropiación, o feito de que o acceso polo outro lado, como decía, que no seu momento ya condicionou a Diputación, que é bastante cativo, bastante, quedou así irregular, que por nosa parte non vai haber ningún problema para poder facer un acceso decente polo outro lugar, non? Que iso admitía aquí en pleno e asumía o compromiso de poder facelo, non? Bueno, a partir de ahora, aprobado isto, en principio, se unha lei do suelo, enténdese declarada a ausencia de ocupación, por tanto, aplícase a lei de expropiación forzosa, por tanto, ahora temos que seguir o procedimento de, eles aceptaron non o precio, obviamente non aceptarán, e presentarán a súa folla de precio. Todo iso irá ao xurado autonómico de expropiación e determinarán o precio definitivo de expropiación. Mentras tanto, eu o que sí ofrezco é o pago en depósito previo da cantidad que nos establecemos aquí, non? Entón, eles ese pago poden recollelo a conta do precio final, que eles collan este pago non quere dicir para nada que acepten o precio, pero tamén o poden rechazar. Se o rechazan, eu teño que acudir á Caixa Xeral de Depósitos e depositar estes cartos ali. Feito estes movimentos, en principio, legalmente, podríamos entrar na parcela. Eu entendo que nun prazo normal, eu creo que antes de final de ano, pois creo que podíamos estar en disposición legal de poder acceder á parcela. En calquer caso, eu si manteño o diálogo aberto con eles, me consta, está aquí a Asociación de Veciños que tamén mantén ese diálogo aberto con eles, e, a idea tamén é, discutamos o precio, pero no resto, vayamos da man e poder acceder o máis pronto posible. De acordo. Nada, paso, se queredes comentar algo. Bueno, non sei bien... Si, eu quería facer unhas... Perdón. Yolanda, primeiro... Bea. Fai agora, creo que foi en xullo do 2020, que, trouxen esta proposta a todos os grupos, a Asociación de Veciños, para buscar unha solución á falta dese espacio público nesta parroquia. Nos apostábamos por un acordo, non foi posible, pero, desde logo é unha satisfacción ver que este procedimento vai hacia adiante e que, espero que tamén ver reflexados nos orzamentos para o próximo ano, pois, que este o proxecto e a execución dese parque da que xa teño pedido que nos faga partícipes os grupos e a Asociación de Veciños.
non sei que tipo de inversión necesitará, pero non sei se poderá conseguir algún tipo de subvención. En todo caso, pois, se nós podemos facer algo, pois aquí estamos, votaremos a favor, evidentemente. Bueno, pois, obviamente, nos levamos a moción e tamén estamos, dende un principio falamos de que se non era posible o diálogo había que chegar a expropiación, por fin se fixo, eu creo que tardamos demasiado incluso. Queremos tamén resaltar que, a ver agora xa que estamos en disposición, que se empeza a facer o proxecto de urbanización, imagino que co arquitecto municipal poderá facer o proxecto e canto antes poder urbanizar usar a escola e todos os recursos que teñamos aí para os nenos, tanto do colexio como os da propia parroquia. Por eso, o sea, queríamos saber un pouco que prazos, porque ahora imagino eso, que será a urbanización e que prazos se estimaban. Bueno, ahora estamos co diseño pedimos que vayan os técnicos diseñando unha proposta. Obviamente, esa proposta inicial traerase e falarse cos grupos e, obviamente, cos representantes veciñales que é a Asociación de Veciños de San Xoleán, para intentar chegar a un consenso entre todos de uso e disfrute desa parcela, non? E tamén, obviamente, tamén contaremos aquí ca directora do CRAC, Vedra Boquixón, o Craneira Vilas, para tamén recoller a súa opinión. Como todo, veremos o que costa todo eso. A mí me gusta facer os proxectos finalistas e despois iráse vendo, pois habrá que facer con fases. Obviamente tamén habrá que acudir a convocatoria de subvención. Creo que entre todos iremos avanzando no proxecto e que a aportación de todos, pois sempre os tempos son largos, entre comillas, sempre nos gustaría que foran máis cortos, pero eu creo que ahora xa o pistoletazo de salida está dado e ahora ven o traballo duro, non? E nada, eu penso contar con todos nós para este proxecto. Entonces, se non hai nada máis contar, pasamos a votar. Votos a favor? Moi ben, pois apróbase por unanimidade. Ben, pasamos a terceiro punto, que acordo se procede de solicitude de axudas para o proxecto Estrategia de Promoción de la Mobilidade Sostenible, Accesible e Segura en el Concello de Vedra dentro do programa de ayudas para inversiones a proyectos singulares de energía limpia en municipios de reto demográfico, programa DUS 5000, en el marco del programa de regeneración y reto demográfico del Plan de Recuperación, Transformación y Resiliencia, medida 5, movilidad sostenible. Bueno, ditame na Comisión Informativa de Guanima Plans, do 7 de outubro. Non repito o título porque é moi largo xa. Entonces, de acordo co disposto no artículo 12 do Real Decreto 692/21 do 3 de agosto, proponse ao Pleno. Primeiro, aprobar a participación e aceptación expresa do procedimento regulado no Real Decreto 690/2021 do 3 de agosto, polo que se regula a concesión directa de axudas para investimentos a proxectos singulares locais de enerxía limpa en concellos de reto demográfico, programa DUS 5000, no marco do programa de regeneración e reto demográfico do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia publicado no Boletín do Estado 185/21 do 4 de agosto. Segundo, aprobar as actuacións contempladas no proxecto de Estrategia de Promoción de la Mobilidade Sostenible e Segura en el Concello de Vedra co seguinte orzamento. Investimento total con IBE incluído 2.419.973. Coste elixible 2.419.973. Coste subvencionable 2.419.973
porcentaxe de axuda, o 85%, axuda solicitada 2.056.977, que sin IBE sería 1.699.961. Terceiro, comprometerse a dotar orzamentariamente o proxecto nas anualidades correspondentes, de ser o caso, e a finalizar a totalidade do proxecto con carácter previo ao cobro da axuda unha vez obtida a resolución da concesión da axuda, así como do anticipo que sobre da mesa se poida conceder. Cuarto, aprobar a memoria descriptiva das actuacións que compoñen o proxecto obxecto da axuda. Pola presidencia da SECON dáse unha explicación ao respecto e cita as sendas que se crearán, así como as características xerais. A Comisión de Urbanismo e Plans, coas abstencións de PSG, da PSOE e BNG, informa formalmente a citada proposta. Antes de empezar este punto, simplemente un matiz que estamos falando aquí, porque a ingeniería non correxindo algúns nombres, algúns datos, algúns historias, tiñan algúns cifras mal, non afecta realmente non afecta nin as sendas, nin afecta o recorrido, non afecta nada, todo está ben, pero nas cifras xa hai unha pequena variación. Entonces, cando, en relación ás cifras que vimos outro día na comisión, vamos a ver, sin IVA sería 1.999.529,36, con IVA 2.419.430,52, non? Entón, eso tamén afecta as cuantías das axudas solicitadas. Vade saber que hai unha pequena diferencia de 500 euros, pero é porque, bueno, xa o digo, correxindo, tiñan algunhas cousas mal na edición, fixamos cortas pegas que nalgúnas cifras, que logo tamén se deron conta, as cifras globales estaban ben, salvo sen matices, pero, bueno, corregindo esos pequenos errores de nomes, etcétera, tal, bueno, pois denose conta dese detalle. Temos, creo que está colgado, non xa o... Sí, vale. Sí, bueno, pois nese correo tedes... E o proxecto é igual, as sendas é o mismo, todo é igual, só que había esas correccións de cifras que vedes que no cómputo global as cifras son as mesmas, son unha variación de 500, incluso para baixa, son 500 euros menos, non? Bueno, dito eso, nada, en principio, no programa este dos 5.000, que está destes fondos de transición e recuperación vinculados, neste caso, a medidas de eficiencia enerxética, intentando favorecer a recuperación do clima e evitar a emisión de CO2 á atmósfera, bueno, pois, creemos que era unha oportunidade para facer un gran plan de sendas, non? Obviamente, está limitado a unhas cuantías máximas que se podían pedir. Tamén, e por iso, no seu momento, que a ingeniería falouse de que colleran fundamentalmente as carreteras principales, non? Como os comentei outro día, onde circulan máis coches, onde poden coincidir a vez varios coches no mesmo punto, máis rápidos, máis grandes e, por tanto, máis perigo, non? Buscando tamén unir parroquias, unir servicios. Hai algunha situación específica que tamén levaba un gran componente de coincidencia de vehículos e de peatóns a vez, como en torno aos campos de fútbol, que tamén se tuvo en conta. Bueno, o que se pretende, pois, por suposto, é favorecer a mobilidade. Tamén se pretendeu resolver algún problemilla, como o caso de Gundián, e no caso santiaguiño, en relación á Vía da Plata. Se diseñou de outra maneira que nin as expropiacións, que tamén son sempre complicadas, non as ocupacións das calzadas por onde circulan os vehículos, porque tamén sabemos que eso genera problemas. Nalgún sitio concreto, evidentemente, ten que ir a nivel. Estaba pensando ali na zona, pensando en San Xulián, ali onde está de Barreiro hacia baixo, ali un cachiño pequeno que van a ter que facelo a nivel pintado. En fin, a idea é facer unhas sendas similares ás que fixo a Deputación, tanto en San Xulián como as que vai facer en San Miguel, un bordillo en aglomerado. En fin, bueno, pois a veces son 2.400.000 euros aproximadamente de inversión total, donde sobre 2 millóns, un pouco máis de 2 millóns, sería subvencionado pola Unión Europea e o resto teríamos que poñerlo nós.
bueno, ahora preséntase a soitude, non sabemos se nos dan agora, noutra convocatoria, etc. Aquí hasta 2025-2026 é cando se poden executar. Estamos falando en torno a 21 km de senda, en fin, bueno, oxalá teñamos sorte, sabemos que a mellor nesta convocatoria, así de forma inmediata, a mellor non vai ser, pero esperemos que un par de anos pois podamos ter boas noticias da Unión Europea. E, quen sabe, ao mellor, pois tamén nos manda pronto, non? Como comentaba outro día, eu creo que o feito de que un veciño de Trove pode ir camiñando hasta Susana, tendo sempre un sendeiro seguro, bueno, pois que son, bueno, creo que é importante, resolveríamos un dos problemas tamén que temos no noso concello. Entón, solicito o voto favorable a este proxecto. Bueno, pois nos vamos a votar a favor. Tamén nos parece, pois, bueno, que se aproveiten desde o Concello destes fondos. Nos parece moi boa idea en canto a distribución que fai, a priorización que fai das vías, pois podríamos estar en máis ou en menos acordo. Con nos non contou, en fin, valoramos a abstención, pero bueno, é certo que ten moitas cousas boas e nos vamos a quedar con eso. Quería aproveitar para dicirlle se están ao tanto de que a Diputación creou no Concello da Capela unha oficina que se chama Next Diputación para axudar os concellos a tramitar ou a conseguir fondos ou a presentar proxectos que se adapten a... Non sei se contactaron con elas e, bueno, se teñen en conta eso, porque, bueno, non sei onde partiu a idea esta, que está moi ben, nos aplaudimos, e xa digo que vamos a votar a favor, pero, bueno, é un apunte máis, se queren, seguro que hai máis fondos, porque a verdade que os hai é que son difíciles de xestionar, non? Para todos os concellos, pero, bueno, esta oficina, pois non sei se pode ofrecer algunha solución e non perdan a oportunidade. Pois, dentro do noso grupo imos absternos, e a verdade é que estivemos valorando o que facer. Creemos que con eses cartos podíanse utilizar pois, para desconectarse edificios públicos, para moitas outras cousas, e quedámonos un pouco a medio camiño, aínda así, obviamente non imos votar en contra porque ao final son cartos que poden chegar para o beneficio dos veciños, así que valoramos a abstención e con iso nos quedamos. Moi ben, moitas gracias. Simplemente, polo que decía Bea, si sei da oficina, nos transmitiron os contactos, etc. En principio, nos, aparte de mirarnos mesmos as distintas convocatorias, porque nos mandan a información, tamén é certo que moitos destes fondos xa veñen a través do IDAE. De feito, estes van a través do IDAE e nós, como estamos ca FAEPAC tamén na Diputación, entón, bueno, son con Jesús da FAEPAC onde sempre discutimos e vemos onde discutimos en plan positivo, onde vamos vendo onde podemos pedir fondos, non, que tipo, etc. Non, nese aspecto, pero tamén no momento en que requiramos desa oficina ali na Capela, obviamente, me parece máis unha idea acertada por parte da Diputación. De acordo. Bueno, pois entón pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, pois apróbase con 10 votos a favor, 8 do PP e 2 do PSOE. Perdón. Non venga Raquel, perdón. 11 votos a favor, 8 do PP e 3 do PSOE e unha abstención do BNG. Bueno, pasamos ao seguinte punto que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Quedábame do pleno anterior unha en relación ao baño na área de Agronovo, presentada por Yolanda do BNG, e sobre a praia fluvial, non? Entón, bueno, a lei que non vamos a
desarrollar aquí un estudio profundo sobre todo o que ven determinado, pero o que sí está claro é que a lei permite bañarse naquel lugar, aínda que non este cualificado como oficialmente como unha praia fluvial, non? Outra cousa é que nalgúnas zonas, nalgún sitio este prohibido por incumprimento de niveis de calidade de agua ou calquer outra cuestión medioambiental, etc. Pero mentre non haxa unha prohibición expresa nos sitios, como na imensa maioría dos ríos en Galicia, bueno, pois un pode, en principio, bañarse, non? De feito, a imensa maioría das áreas recreativas e zonas de baño dos ríos non están cualificadas oficialmente como praias, non? Por tanto, entendemos que non hai maior problema. Pensemos incluso unha que hai enfrente tan famosa como a Arenal da Estrada, que está nunhas mesmas circunstancias que a de Agronovo, ou como a xente se baña ao lado da Ponte Vella da Ulla, é dicir, pero iso como moitos sitios, non? De Galicia. Iso non quita, bueno, que poidamos, bueno, perdón, por que ocorre isto? Bueno, pois como con todo, non? Sin duda por as enormes cargas burocráticas e, por suposto, económicos que conleva, pois, mañán cualificar un determinado sitio oficialmente como unha praia fluvial, non? Por iso a imensa maioría, pois, bueno, son zonas de baño, pero que non ten ese calificativo. Por tanto, repito, nada impide que non se pode bañar ali, salvo que haxa unha prohibición expresa. Por último, tamén digo que non quita que se estudie ou que podamos verlo cara a un futuro, ver se é factible e sostenible pois cualificalo como unha praia fluvial. Bien, logo, saindo ao pleno anterior, vea, ainda que non eran nos rouse preguntas, fixeras un comentario nas contas xerales en canto a deuda de 1.209.677 que aparecía nunha nota del país no verano deste ano, non? En relación á deuda do ano 2001. Bueno, independientemente que nós seguiremos defendendo de que fixemos máis e con menos, pero é un debate para outros sitios, outros foros, a cifra esa de 1.209.677 que deches, entendo que fai referencia ao que é a deuda bancaria, non? E aquí debemos agregar primeiro que se inclúe tanto o que son a deuda a longo prazo, o que é propiamente préstamo, e, por outro lado, que son as pólizas de crédito, isto é, estas que son a corto plazo, que se utilizan de forma anual por motivos de pagos, liquidez, etc. Bueno, o Concello habitualmente funciona con unha póliza de crédito de uns 400.000 euros, que evidentemente conta aí, e temos, a día de hoxe, en préstamos en torno aos 350.000 euros, non? Esta deuda que, digamos, bancaria a longo prazo. Por tanto, hoxe estamos en torno a 750.000 euros, por tanto, unha cifra bastante inferior a esa que señalabas. Cal é o motivo, non? Por que saltou esa cifra nese momento? Bueno, naquele momento é porque fixemos unha protección financiera con unha póliza de crédito de 500.000 euros para bueno, en relación, sabedes que as subvencións que temos do IDAE, moi importantes, do 80%, como agora temos na guardería ou no pabellón, bueno, pero claro, ti tens que pagar antes e justificar o pago e despois recibes a subvención, non? Entón, neste momento, a subvención que nos había dado o IDAE para a inversión no alumbrado público, bueno, pois, tuvemos que facer esa operación financiera de unha póliza de crédito de 500.000 euros para terminar de pagar todo o que é a inversión do alumbrado público, justificar todo o IDAE e poder cobrar a subvención e cancelar esa póliza de crédito. A cuestión é que esa operación que nos fixemos a principios de ano e fomos tramitando todo para que intentar que chegaran eses cartos do IDAE antes do final de ano e cancelala e, por tanto, non constaba aí, non constaría xa como deuda, bueno, pois, como todos os trámites administrativos, bueno, pois, ao final non se pudo cobrar a subvención antes do final de ano. Por iso computou como deuda esa póliza e creo que foi a principios deste ano cando mandaron desde o IDAE a subvención e cancelamos esa póliza. Por tanto, ese é o motivo de que saltara tanto aí nese momento, non? Bien, despois,
Vamos a ver, a primeira... Están as preguntas que teño que repasar. Bueno, a primeira era unha opinión sobre o tema das vacacións de Enrique. A segunda falaba sobre o plan municipal de acceso a parcelas agrícolas, dedican 55.000 euros, etc. Bueno, hemos faltado unha serie de pistas. Aquí está en mal estado o último tramo da pista de Ribeira, cal é o criterio para facer asfaltados, cando vai ter o Concello un plan de acceso a aldeas. Bueno, no tema dos asfaltados, ese é un plan que fai referencia aos cartos que manda a Gader. Os cartos que manda a Gader todos os anos en relación aos asfaltados de pistas ten unha serie de condicionantes. Moitas veces hai pistas que están moi mal estado que nos gustaría meter neses fondos, pero polos condicionantes que establece a Gader non se poden meter. Entón, métense aquelas que coinciden realmente coas exigencias que nos pide a Gader. Por iso foron aquelas pistas. Actualmente, tiñamos 4 plans. Un, a Gader, que se acaba de ejecutar ahora, está o POS 2021, xa aprobado, o POS 2022, xa aprobado. No POS 2022, creo que xa iniciamos o que é a licitación. O POS 2021, a ver se por fin temos todas as autorizacións para poder tamén iniciar a solicitación. E tamén solicitamos a Xunta unha axuda a través dun programa que chaman eles UPIR, donde tamén eles empezarán a licitar tamén outra serie de pistas antes de final de ano. A Xunta de Galicia, a través de Medio Rural, a través dun programa que se chama PIR. Entonces, estamos falando de que son 24 pistas, bueno, tramos de pistas, máis ou menos, en torno a 445.000 euros, incluídas estas de Agader. E, por certo... Espera, deixame terminar. Deixame terminar. Estou dicindo que hai tantos plans de asfaltados, Agader, PIR por 2021 e por 2022. Agader que está ejecutado, o PIR que está en licitación por parte da Xunta, o POS 2022 que xa iniciamos a licitación e o POS 2021 que esperamos iniciar a licitación antes de final de ano. Todo eso con la avería asfaltado de 24 tramos de pistas municipales. Todo eso ven sendo 440 e tantos mil euros. E falando en concreto, que falabas de Ribeira, curiosamente, naquela zona, ahora xa no Agader asfaltouse ali unha das pistas que vai a Ribeira, ali en San Pedro Sardón, pero no PIR e no POS 2021 hai tamén pistas de conexión con Cuberas tamén e conexión con Ribeira, co cal, me imagino que da pista que te falamos outro día é unha destas que xa está dentro do programa para asfaltar. E, por outro lado, tamén xa estamos traballando e xa contamos con ter, probablemente a principios de ano, pois un plan director de pistas que, digamos, sería o documento base en relación ao que suporía, pois que pistas teñen máis tráfico, as que son prioritarias a reparar, etc. De acordo? Dime. Me fala de que a Xunta, a través do PIR, o PIR, sí, é un novo plan que saca. Vainos asfaltar os concellos, vainos a Xunta asfaltar os concellos as pistas. Algúnas, digo. No, vamos a ver, a Xunta... Entón, non lle entendín. A Xunta, vamos a ver, igual que a Xunta fai subvención, estamos no alcantarillado, hai a través de Medio Rural, ten algún programa onde nos solicitamos, algunhas pistas que están en mal estado e nos las asfalta a Xunta de Galicia. E iso temos aprobado, van a iniciar a licitación dentro de eles mesmos. É unha obra que fan eles directamente, non se licita desde o Concello. E xa lle mandaron as que queren asfaltar? Sí. Vale, pois, parece-nos ben, se nos pode indicar cales son, se nos pode mandar a oposición, pois non sei, cales van a asfaltar, nos gustaría enterarnos. Vale, nos próximos días se digo cales van aí. Gracias. Bueno, a terceira, preguntaba se tes previsto ter algunha reunión cos técnicos da Xunta en relación ao tema do cruce Sandón. Si está solicitada formalmente esa xuntanza, só estamos pendentes de que nos den a data.
Cando a solicitaron? Pois, ahora mesmo non sei de memoria, pero, bueno, xa digo xo tamén nos próximos días. A cuarta, falabas, bueno, no tema dos problemas de Monbús cos autobuses no cole, se iban a abrir expedientes. Bueno, naquele momento, xa falando co jefe territorial, se me indicou que, obviamente, se abren as incidencias correspondentes, os expedientes sancionados correspondentes polos incumplimentos. A quinta, que me falabas do peche a Ponte Gundián, bueno, pois aí as comunicacións con Adif están abertas e agora está pendente dunha xuntanza que nos teñen que convocar eles. Entendo que ademais este pequeno retraso, porque era para tela agora antes de outubro, pero ese pequeno retraso entendo que non é mala cousa, pois me consta que están buscando unha solución técnica, xurídica e, sobre todo, económicamente viable que nos satisfaga a todas as partes, non? Como se abordisen un tema, bueno, que hai que levar ca maior descripción posible, calquer novedade farémola a través de xunta de portavoces, de acordo? A sexta, propón que se quede unha listaxe para a posible sustitución de traballador social, me parece unha boa idea. A sétima era, bueno, Pero vai na facer? Cando digo que é unha boa idea, que faremos. O que pasa, bueno, hai que ver tamén a carga de traballo que ten o personal para facer esa lista, de acordo? Pero, bueno, para as próximas ocasións, cando digo que é unha boa idea, é porque temos intención de levála a cabo. A sétima, bueno, era os vos desexos para María Canedo. A octava, falabas, preguntas en que situación está a obra de saneamento prevista en Santa Cruz de San Mede e que vai facer Aguas de Galicia. Bueno, pois xa firmaron, creo que fai unha semana ou dúas, o contrato ca empresa adjudicataria, que é Cibis Global. Me informa Aguas de Galicia que en principio o normal é que pois agora antes de final de ano xa estén cas máquinas facendo a obra. A novena, que falaba respecto ao plan de bioresiduos, deixo a Enrique que conteste esa. Si, preguntabas pola campaña esta que se iba a facer. A campaña xudicouse esta semana, son dúas fases, unha que se vai executar no 2023 e a outra ten que estar rematada a 31 de decembro de 2022, co cual comezará ahora en breve. Pero esas campañas en que consisten, se nos podes contar un pouco? Sí, esa campaña basicamente charlas informativas que son as que se van a facer agora para todos os veciños no 2022 e despois, durante o 2023, creo que eran reparto de guías, trípticos e toda a información relativa ao tema dos bioresiduos e o uso dos contenedores. As charlas, sí. Vanse convocar agora, posiblemente xa no próximo boletín xa vayan todas. Unha última pregunta, que preguntabas cal é a situación do censo da población. A día de hoxe estamos en 4.941 habitantes. Eso nos trae algunha implicación inmediata de cara ao ano que ven, de cara aos fondos que se reciben, de cara aos concelleiros que lle corresponden ao Concello? É inmediato, non sei, se podes decir. Non, pois eso en vez de contesto entonces no siguiente pleno. E logo xa Yolanda, a primeira solicitaba a contratación de máis efectivos de protección civil. Home, tomamos nota, pero é un tema complicado. O sea, o tema de contratar novo personal, sea protección civil ou de outro, ahora mesmo os concellos témolo, vamos, dito literalmente, o que o secretario me corrixe, é imposible. Salvo que veñan subvencionados, etc., non podemos crear novos postos de traballo. A segunda, falabas en relación a que lle solicite a mobilidade, bueno, pois eses buses antes das 8 da mañán. A ver, na Nacional 525 sí que hai un autobús que en principio debe chegar sobre as 8 menos 10 a Santiago ou así, non? 8 menos cuarto. É certo que no corredor interior
en principio, polas expedicións, a primeira que chega debe chegar en torno ás 8, non? Da mañán. Bueno, trasladaremos a proposta e ver que posibilidades existen. Sabedes que este é un plan que se implantou há 10 anos, pero que normalmente, de feito, con mobilidade caute, quedara de que no verán, cando vayan 2 anos, que a partir destas navidades de implantación, revisar un pouco que líneas funcionan, que líneas non funcionan, etc., pois para ver, efectivamente, se poden facer algúns ajustes. Por tanto, entonces, isto tomamos nota para ver as posibilidades que poden existir para que na ruta interior haya un que chegue, pois, sobre as 8 menos cuarto, así, a Santiago. De acordo? E a terceira, falabas de que pregunta se ten previsto algunha reunión cos técnicos da Xunta de Galicia para buscar unha solución ao cruces... No, perdón, eso. Solicita que se poden esterilizar os gatos en dono para poder regular as camadas e telos controlados. Home, a empresa é difícil, Yolanda? A empresa é complicada, pero preguntando por eso, me consta que sí que os que están levando ese tema dentro do Concello, me consta que están estudiando as posibilidades. Non sei se depois será efectivos ou non, pero, bueno, eu, como preguntei, se te podo decir que me consta que están estudiando ese tema. Vale, e pasamos ao último punto, que é rogos e preguntas. Bueno, eu teño un par de cousas. Resulta que vexo na página municipal, na página web, que di que hai sacar unha liña de axudas para a contratación de orquestas no Concello de Vedra de cara ao vindeiro ano. Bueno, é un ano electoral e, bueno, pois van a aparecer cartos por aquí, pero o que pasa é que me costou encontrar de que cantidade falábamos, non? E entonces cheguei ao punto onde pon que son 7.000 euros con cargo a partida do PEL da Diputación, que se chama Plan de Emprego Local. Plan de Emprego Local. Entonces, nos preguntamos, non? Si aquí en Vedra, por contratar orquestas, fomentamos o emprego local, si se axusta as bases da convocatoria do PEL, este tipo de axudas, nós non vemos que sea unha partida que se adapte a, bueno, o que é o sentir deste plan, non? Entonces, pois eso, que nos conteste eso, a que tipo de emprego local fomenta e se axusta ás bases dese plan. Bueno, recordarlle que o mes pasado, cando aprobamos a moción que presentamos sobre a bonificación do IBI, se quedou á espera de modificar esa ordenanza que, bueno, estamos á espera de que nos convoque, supoño que... E, ademais, habíalle dito de publicitala no boletín para que a xente, pois, en fin, que non se poida informar, non? E quédame pendientes que non me olvido de que habíamos falado cando lle comentaba dese establecimento hosteleiro que temos no Concello, non? O Bidney Country House, que estábamos á espera dun proxecto complementario que igual se me pasou, pero non o vin por ningún lado. Se me pode dicir como está ese asunto. E despois creo que a miña compañera Raquel lle vai a facer unha pregunta sobre outra cousa. Carlos, ti? Bueno, eu pedir que se revisen os parques estes polas parroquias porque están xa bastantes deteriorados, que se revisen, que xa hai, bueno, algúns que están bastantes poderes por baixo, que se vayan revisando. Despois, que daqui a fin de ano se pode dar unha pasadiña ás cunetas por todo o Concello. E despois preguntar como vai o tema do centro de día, canto temos avanzado. Quedo de convocarnos. Tamén preguntar polo centro de salud, se ten xa o proxecto feito, como está as subvencións, máis como está todo.
Raquel, vas tú? Raquel? Sí, eu quería preguntar, non sei se me escoita ben. Sí, perfectamente. Bueno, eu quería preguntar polo decreto da Alcaldía 576 do 26 de 8 do 2022 que nos pon que ceden o vagón coworking, bueno, o uso do vagón coworking a Financiera Madeireira S.A., conocida pola FINSA por todos, non? Bueno, preguntamos como é que unha empresa desas características pode usar o coworking, unha SA, non sei, bueno, que nos expliquen que veñen a facer aquí para que poden ter ese acceso ao coworking. Que estaba limitado a emprendedores e, non? Era o seu nacer. Yolanda? Sí, eu teño un par... Bueno, primeiro, si é consciente de que siga habendo problemas con transporte dos colexios. Parece ser que os autobuses ou ven un que está estropeado e agora parece ser que mandaron outro tamén estropeado, que a ver se podemos seguir cas reunións ou se non directamente pasar a ofensiva, o que non podemos estar esperando a que nos arreglen os problemas e seguir tendo problemas. Eso por un lado, e por outro, si sabe que é consciente de que os nenos e nenas de Vedra están indo a patinar ao Vivo Queixón, que parece ser que non se pode facer patinaxe en ninguna instalación do Concello de Vedra. Moi ben, bueno, pois, se non hai máis preguntas, gracias a todos, logramos non desconectarnos. Vale. Moitas gracias, de verdad. Chao. Adiós. Adiós a todos.